Durante 3 meses estes mozos patrullarán a vila de Sanxenxo para garantir a seguridade dos seus cidadáns e turistas. A seguridade nas praias, a seguridade nas carreteras, nas pistas que temos polo rural, pero sobre todo a seguridade en calquera espacio público. Nos 43 kilómetros que ten este concello é moi importante a seguridade. Nos últimos veráns, como todos ustedes saben, tivemos moitos problemas de seguridade que temos que cortar de raíz. E a min gustaríame que empezáramos xa neste mesmo verán. Este incremento estival da plantilla da Policía Local de Sanxenxo terá un custe para as arcas municipais de 131.000 euros, o que lle permitirá formalizar estes 24 contratos temporais a xornada completa de luns a domingo cos seus correspondentes días de descanso semanal por un período máximo de 3 meses de duración entre xuño e setembro. O alcalde asegurou na súa intervención que traballará para garantir a seguridade cidadá na vila. Eu creo que unha persona que viste un uniforme de Policía Local sabe perfectamente o que ten que facer e que se debe aos veciños, que se debe, digamos, á seguridade na calle, que é moi importante para nós. E nós teñan ustedes o convencimento de que van a ser correspondidos. Vou a traballar nesa línea. As probas físicas e teóricas para esta convocatoria presentáronse un total de 30 persoas que integraron a Bolsa de Emprego. Estes 24 mozos que este xoves foron recibidos polo alcalde da vila, Telmo Martín, formarán parte da plantilla durante o período estival e os 6 restantes quedarán como suplentes para cubrir baixas.